Boa tarde, serei moi breve, farei un par de apuntamentos porque non estou aquí para falar, senón para e non estamos aquí para que eu fale, senón para escoitar a Paco. O primeiro apuntamento é que obrigado a por estardes aí, a toda a xente que está aí, e tamén a Paco pola súa presenza, e a Fundación Galiza Sempre por ter pensado en min para presentar este acto, cousa inmerecida pola miña parte, porque eu non son historiador ni nada que se lle pareza. O segundo apuntamento é lembrar, porque este tipo de actos facilitan este tipo de cousas, lembrar o día que coñecín a Paco, que el seguramente non se acordará, pero foi unhas vésperas do día das letras, debo ser ao ano 79, 80. Era unha mesa redonda, eu creo que únicamente era de Paco, el me corrixerá se en ese momento se publicara, que creo que sí, o libro sobre Curros Enríquez, a evolución ideolóxica de Curros Enríquez, e era un debate que había na bella Caixa da Forra Municipal de Vigo, ou Caixa Vigo, como se chamaría daquela, donde participaba Paco e Alonso Montero, e a min fascinoume como aquela persoa de 30 tantos anos podía poñer os apuros que puxo a Alonso Montero. E o terceiro apuntamento ten a ver co libro que hoxe nos convoca aquí, do cal non vou falar polo que dixen antes, porque eu non son historiador e independentemente do que me poda gustar máis ou menos, pois non son quen para opinar. Pero sí, quixera facer unha reflexión, se queredes, un pouco máis política, no sentido seguinte, no sentido de que temos un país e todas aquelas persoas que formamos parte deso que podíamos chamar o movemento soberanista ou de unha maneira máis xeral o movemento emancipador, pois temos organizacións políticas que de alguna maneira camiñan no sentido no que nos desexamos. Na mesma medida temos organizacións sindicais, pero para min, que me coñeza sabe esa preocupación profunda que teño, falta algo que non é exactamente algo cultural, aínda que tamén, sino algo que eu acostumo decir esas palabras, algún tipo de loita que sustitúa o simbólico e o imaginario español polo simbólico e o imaginario galego. E este libro creo que exactamente está nesta liña. Moito obrigado por descoitarme e máis nada. Bueno, comenzarei por agradecer a Víctor as súas palabras introdutorias. Igual que el, eu tratarei de ser breve, aínda que teña que xustificar, pois, polo menos dunha maneira algo máis pormenorizada, cal é a intención do libro que hoxe presentamos aquí, non? Realmente, en principio, eu non tiña pensado facer máis que o que é o contido deste segundo tomo, non? E era a miña única preocupación e obsesión de inicio, por unha motivación que ten moito a ver con unha parte do traballo, mellor ou peor, que eu levo feito no campo do ensaio, no campo da crítica literaria, no campo tamén da sociolingüística, non? E é que sempre sentín un certo desacougo, rubor, desagrado e irritación perante o feito de que moitas personaxes do noso país estiveran prácticamente oscurecidos, agachados, ocultados e non recoñecidos, non? En diversas etapas da historia. Un dos casos pois máis cabreantes e sanguiñentos e que me acheguei a ese caso a través de leituras continuas, intensivas, constantes, até que cheguei á conclusión de que era falsa a imaxe estereotipada que había a nivel social, foi o de Rosalía. Pero fíxeno, desde logo, despois da convicción dun coñecemento grande da súa obra, grande por repetido,
grande por servirme de vehículo de intervención pública perante públicos moi populares. Lembro, en particular, nesta zona de Galiza, de ter pronunciado conferencias que prácticamente o 80% do seu soporte era o recitado de poemas de Rosalía, ver cal era a reacción popular, porque eran públicos moi populares, e ao mesmo tempo comprender até que extremo era unha poesía de elevado rango que cavaba profundidades que podían, se non ser directamente entendidas polo público que escoitaba, si os prendía en certa comprensión intelectual delas e, desde logo, en moito misterio que os arroubaba prácticamente, non? Co cal, comprendí que aquelo tiña unha categoría estética moi grande. A partir de aí, pois, preocupoume tamén por ver que esa muller tiña que ter tido unha trascendencia e unha práctica e un coñecimento das cousas moi distinto ao que era moeda común. E foi un caso de injustiza, non? Un caso de injustiza que eu intentei, coas armas das que eu era capaz e con unha formación moi feble en relación co coñecimento da historia do país, incluso do coñecimento global e a fondo da literatura galega, pois foi un empeño que resolvín dunha maneira pois práctica e que ao cabo de 30 e tantos anos pois tivo o seu efecto, non? Un efecto que, como sempre nestas sociedades, volve a converterse en un estereotipo, aínda que seña de outra caste, non? No caso neste particular da historia, do que se entende por historia do país, para alén de que eu tiña o convencimento e tamén un certo coñecimento parcial ao longo de todos estes anos de que o Reino de Galiza existiu e que ademais a historia do noso país non é que fora medio século relevante ou de espectacular mesmo, senón que durou séculos, de tal maneira que fomos un pobo cunha evolución normal durante prácticamente desde o século, por poñernos xa na Idade Media, desde o século VIII, en unha evolución progresiva, até o século XIV, con fases diferenciadas, pero sempre con capacidade de decisión, con dinámica política propia, e, polo tanto, unha sociedade que dentro das coordenadas de cada fase se iba desenvolvendo de maneira óptima, e con clase dirixente, que é o que teñen todas as sociedades normais, coa súa lingua e a súa cultura en pleno uso e desenvolvimento, e foi o que fixen no tomo primeiro do libro, intentar afondar en algo que xa existía na cultura galega, incluso na cultura do século XIX, unha historiografía que estaba orientada nese sentido, pero que, como sempre, non impregnou nin as institucións nin a sociedade. Entón, un traballo enorme, inxente, que fixeron certos intelectuais en galegos e paranacionalistas ou prenacionalistas ou protonacionalistas como Murguía ou como Biceto ou como Sinxer, limitándose a ser un regionalista, López Ferreiro, pois claro, entre todo ese traballo magnífico, aínda que teña as súas limitacións, e o coñecimento social e o coñecimento incluso das persoas que se adican ou que son formadas nas universidades galegas en historia, pois hai un abismo. Ou, máis tarde, o que se puido facer, que xa foi máis limitado na época da República, por exemplo, en plan divulgador, o que fixo Ramón Vilar Ponte na súa sintética de Galiza, ou se vamos ao finais do franquismo, pois o que fixo o Francisco Carballo ou a André Pena, ou despois xa, con máis entidade, o propio Anselmo López Carreira, non? Pero o problema sigue sendo ese, é dicer, entre ese traballo e a aceptación nos círculos académicos hai un abismo, non é que haxa un diálogo ou un debate, hai unha foxa que se crea a partir de que esas institucións están perfectamente blindadas, non teñen que dar conta de ningún tipo a sociedade na que viven e ademais viven de costas a ela. E como cada vez máis isto se aguzou desde o punto de vista de que o único que vale é o que ten relación coas academias, porque o outro é marginal,
E na formación do alumnado, eso é peor hoxe que na época do franquismo, pois claro, o círculo vicioso é terrible. E por eso eu dixen, bueno, vou como petar un golpe na mesa outra vez, de un punto de vista xa máis agresivo, é dicir, non contentarse con facer unha historia académica correcta, que é o que fai Anselmo, non? Unha historia académica, ben orientada, ben fundamentada, senón xa dicir, miren, ustedes din isto, e despois resulta que a conclusión está outra. É dicir, ir aos propios historiadores por o seu nome, non queda outro remedio, non? E creo que a situación de hoxe mudou algo no senso de que hai moitísima máis xente fora do castelo blindado dos que forman o profesorado que si está nesta liña, non? Entón, en internet, pois hai moitos grupos, sobre todo de xente nova, profesionais da historia ou non, incluso veño de descubrir esta noite que hai grupos que fan ceas do Reino de Galiza, non? E que imagino que teñen tamén unha preocupación por o seu un coñecimento máis veraz do tema. O primeiro tomo respondía este. Este segundo, pois claro, ten unha ventaxe, inda que é moito máis longo, son 1100 páxinas, é moito máis lexível, porque primeiro está circunscrito a un período histórico que, digamos, é a fase final da nosa normalidade, como se dixésemos a primeira vez que nos van meter unha fenda que nos conduce á subordinación. Pero eu quería que se entendese, e aquí está a xusticia ou injustiza, de que eses 50 últimos anos a nosa clase dirixente, como en todo o período anterior, viviu uno con un afouto temperamento non só de resistencia, sino de defensa acérrima do que era a capacidade de decisión do Reino de Galiza, con unha estrategia que era a única posible naquel momento histórico, que era volver a unha reunificación, a unha reintegración con Portugal, e con unha estrategia que tamén tiña que ver con os momentos de esplendor, que era a convivencia co mundo musulmán e o mundo islámico, perdón, e o mundo xudeo, non porque non huber que acabar con o poder musulmán na península, sustituílo, pero non acabar, eliminar como en plan cruzada o que era a existencia do mundo musulmán dentro da Península Ibérica e moito menos da súa cultura, dos seus avanzos científicos ou simplemente da súa religión. Tamén, e en último extremo, unha cuestión que é espectacular, que non se dá en ninguna parte da Península Ibérica naquele momento histórico, que é unha alianza de clases que está á altura dos lugares máis avanzados de actividade mercantil e comercial na Europa daquel momento. E é a alianza dun sector do maior aboengo con a burguesía das cidades, é dicir, cos comerciantes, os artesáns, a incipiente banca, os intelectuais, é dicir, os científicos daquel momento histórico. E todos consideran que o seu líder fundamental é Fernando Ruiz de Castro, que pertence a unha saga familiar que se remonta ao século XII como pertencente a Galiza e que é a primeira vez que se fai un estudo que excede os límites desa heráldica ou dos genealoxistas que miran as cousas con un ollo de españolidade, senón que vamos a ver cal é o elo que une a toda a liñaxe a través de séculos. E claro, un descubre feitos tan obxectivos que son indiscutíveis, e que esa liñaxe portouse sempre como actor decisivo, como cabeza do reino cando non tiñamos reis propios. É dicir, que actuaron como señores de Galiza, e ademais que tiñan non esa visión que nos temos, que nos deron da nobreza galega, non basándonos só fundamentalmente na dialéctica do século XV, como oprobiosa, expoliadora, revoltosa, infame, en fin, todos os atributos negativos
os tiña a nobreza galega. Bueno, pois a casualidade que esta saga sempre chegou incluso á morte, ao exterminio, a autoexterminarse antes de deixar que o país entrase en órbitas de subordinación. Por falar do noso caso, temos o caso de Fernando Ruiz de Castro, non ao que eu me dedico o libro fundamentalmente, senón ao seu avó, que morreu combatendo nas portas de Monforte contra os exércitos casteláns para manter unha Galiza independente, unha Galiza que volvía a recuperar Galicia e o Reino de León, primeiro na figura dun infante castelán, Juan, que francamente optou a esa opción, pero que inmediatamente foi integrado pola propia familia para que volvera, verdade, ao rego, e deixou un vacío que ocupou inmediatamente o Castro para manter o país, con alianza con Don Dinís, para manter o país en órbita fora de Castela. Morreu así, embargaronlle todos os bens, quitaronlle os títulos nobiliarios, o fillo tivo que ser protegido en Portugal. Pero a cabo de 20 e tantos anos, ese rapaz volvía a Galicia e recuperaba os títulos, recuperaba todo embargado. Por que? Porque o resto da sociedade galega estaba nunha onda que non permitía o ninguneo do reino, e además que en Castela sabían que era perigoso unha situación que pasase pola confrontación directa. E non solamente volve a recuperar, sino que gaña terreo como influencia na monarquía na coroa de Castela, e o seu neto, co mesmo nome, fixados ben, nome e apelidos, porque non tiña por que chamarse así, tiña que chamarse, en todo caso, Fernando, como o seu pai, Pérez, e non Ruiz, é dicir, pero imita aten todo ao seu antecesor. Por que? Porque era unha persoa a imitar. Se había que chegar á morte, se chegaba á morte. Este non chegou á morte, chegou ao exilio, á emigración, á morte na Aquitania, que entón estaba en poder de Inglaterra, non? Que era o aliado da coroa portuguesa e quen apoiou aos castristas para manter non solamente Galiza fora da órbita do trastamarismo, senón designando rei a Fernando I de Portugal. Ben, todo o que o reinado de Pedro I, que non en van, chamanlle el cruel, porque é a visión da historiografía españolista, cando eso, a crueldade era extrema por ambos bandos. Por que? Porque era unha guerra a morte, non tiña saída diplomática. Non tiña ninguna saída diplomática. Por que? Porque pasaba pola eliminación do rei lexítimo. Non había outra opción. Estaban situadas as cousas a ese nivel. Por que os Castro de aquí apoian a Pedro I? Porque era un rei dúctil que se prestaba ao seguimento da estrategia, incluso filo-portuguesa. Ele estaba disposto incluso a favorecer a integración con Portugal e incluso coa hexemonía galego-portuguesa. O sea, que era un rei peculiar. Era un rei peculiar tamén polos seus gustos e as súas proclividades á cultura musulmá e a que os xudeus tuvesen sempre o que era o Ministerio de Facenda de entón, o tesouro, o control do tesouro da coroa, non? E era tamén porque ese rei o que fixo foi devolverlle o título de conde de Trastámara a Fernando Ruiz de Castro, que fora usurpado pola coroa castelán precisamente xa con moita antelación para darlle ao príncipe Felipe, a un príncipe da Casa Real castelán. Mirade hasta que extremo o noso país foi importante que despois ese título Trastámara é o que foi furtado, roubado pola Casa Real, que veu a triunfar, que era unha casa ultracastelanista, profundamente antigalega, porque odiaba precisamente a Galiza por ter mantido o rescoldo do petrismo e a favorecer a integración con Portugal, e nunca puderon controlar Galiza. Ao final tuveron que invadila cun exército multinacional de franceses, de aragoneses, de tropas pagas polo Papa, de casteláns, e entón, aí sí, en 1370,
71, en Porto de Bois, entre Pambre, Palas de Rei Pambre e a estrada que vai do camiño de Santiago, en un val que hai ali foron derrotados os castristas, pero bueno, con un exército, xa vos digo, estaban as tropas todas de Beltrán de Guesclín, e como invadiron Portugal, porque a Portugal tamén o ameazaron, precisamente por manter o apoio aos castristas galegos, non? Entón, claro, nós non fracasamos por unha dinámica política interna. O noso primeiro golpe mortal veu por unha invasión. Non porque dentro non funcionaran as cousas. E a alianza principal eran os burgueses de cidades como Lugo ou como Santiago, que, por certo, estaban moi interesados en acabar co poder dos bispos e do arzobispo. E é o primeiro asesinato que se fai dun arzobispo, Suero de Toledo, e asesinaron á porta da catedral porque era unha quinta columna trastamarista. Nós non podemos ver a historia desde a perspectiva sempre de España. Se ti cambias a mirada, aparece a relevancia, até o século XIV non hai problema. E é un país con potencialidade e capacidade desde todo punto de vista. Pois ben, se engadimos a isto que o tema dá, entón, para estudar, primeiro, cal é o papel da clase dirixente galega e todos os Castro, que é, de verdade, é increíble. Porque, ademais, son cousas comprobáveis, non é que faga unha elucubración fantástica, non. Eso é constatando documentos, vendo que din, todos como se denominan, ao longo prácticamente do século XII, que é a integración da casa en Galicia, porque sobre eso hai moitas teorías de como chegaron a ser os Castro, como chegaron aquí, se supón que veñen de fora, de Castrojeriz, até prácticamente que os Castros auténticos son eliminados e morren no exilio. Este home non sabemos onde está enterrado, dice que en Bayona, na catedral de Bayona, pero non existe nada. Se lla pon un epígrafe, unha inscripción que é falsa, que ninguén viu, é unha pasada, é unha auténtica pasada, non? Ben, bueno, pois isto dá pé a estudar as relacións con Portugal, que aí vai unha dedicación grande, e en concreto a que foi todo o tema de Inés de Castro, cal era o papel dos Castro na corte portuguesa, mirada este que extremo, aí vese unha relación diplomática e os servicios de inteligencia entón que é increíble, porque vos decataredes do sofisticada que era a diplomacia medieval frente ás tonterías, as parvadas que nos contan de que eses eran tempos oscuros, chorradas así, non? Era tan grave a violencia, o que pasa que e a intriga, e tan sofisticada e por métodos de tanta dualidade como pode ser hoxe. A única diferencia que hai que non había os elementos mortíferos e tecnolóxicos de hoxe, que iso engade pois moitas cousas moi, en fin, moi amoladas, non? Dá para estudar todo o tema da lingua, que, bueno, no século XIV, e é ver o comportamento que tiñan os seus dirixentes, pero incluso cando iban a Valladolid, e cando iban a facer un contrato matrimonial para casar a filla ao fillo dun Castro con unha filla, unha infanta castelán, a carta de arras do Castro en galego, a carta de arras do outro en castelán. Isto en Valladolid. Bueno, vos pensades que é normal que os nosos historiadores académicos lean eses documentos e importe tres pepinos que estean en galego, non dan como se iso fora un romance, non sei, é que non hai un só que considere, que deixe constancia de en que lingua están os documentos. Porque, claro, iso revela cal era o espazo de comunicación, cal era o poder que sustentaba ese espacio de comunicación. Claro, e é tan claro, tan evidente, igual que comeza a ser evidente que despois de Porto de Bois comeza a aparecer, porque hai a xente xa do exterior dentro, que son ademais de orixe estranxeiro, que empezando polo arzobispo de Santiago, que empeza coa utilización do castelán. Pero o cabido non de sigue a marcha,
el en castelán, o cabido sigue en galego, e cando hai que dirixirse a todo o que ten por aí para baixo, todo en galego. Inda despois de meternos xa o Ferrete, o novo conde de Trastámara, un sobrinho de Enrique II, e novo conde de Lemos, que vai buscar unha castro a Portugal para legitimar mirade se tiña importancia para legitimar o roubo, pois un home que daban por fiável para o control de Galiza, resulta que lle sairá porque dixo, hostia, eu son poderosísimo, o que teño detrás é impresionante, eu podo chegar a intrigas con a raíña Teles de Portugal para ver se asesinamos ao rei castelán, porque eu quero, entende? O sea, bueno, non o liquidaron físicamente porque era da familia real, pero así empezou incluso o trastamarismo en Galiza. Juan García Manrique, un diplomático espectacular, o arzobispo primeiro que poñen tamén trastamarista para controlar o país, e se tardou máis, pero no ano 98 deixou nos mangados, primeiro intentou revoltar o país contra o trastamarismo para integralo en Portugal, pero que ao final foise para Portugal por tres motivos. Primeiro, porque no cisma ele estaba a favor do Papa de Roma e a monarquía castelán defendía o Papa de Aviñón con Francia. Segundo, porque estaba ate o corupelo de que se lle dese máis importancia e influencia ao arzobispo de Toledo que ao de Santiago, cando tiña moito máis poder económico, tiña máis resortes reais detrás, el, que era un castellano, ademais, se desconta que aquela que Tenorio, que, por certo, procedía tamén de familia galega. Esas dúas motivacións, e a terceira, que vía que a monarquía hispánica, o castelá, estaba totalmente escorada ao reino central, pero hasta o extremo de facer, vamos a ver, deixación ou de axurar de aqueles que contribuían máis, incluso desde o punto de vista monetario. E claro, eso non podía entendelo, non? Pero se aquí controlamos nosa situación, a controlo eu, como eu non son... E pois que era un home intelixente, a mí me gustaría ver esa figura, sí que merecería un estudio en profundidade. Pois acabou de obispo en Tui, en toda a zona norte de Portugal. Bueno, pois a Portugal non lle importa tres pitos estudar esa figura. E aquí tampouco. Bueno, el mesmo foi o diplomata que mandou Juan I para amañar os matrimonios coa infanta portuguesa, con Beatriz. Entón, de aí para arriba, bueno, pois todo isto, neste segundo tomo, é unha linguaxe moito máis asequível, con unha leitura do punto de vista, eu penso que literario moito máis asumível, ás veces até pode parecer unha novela, para que se poda tamén ler mellor, é o que construe e fundamenta este segundo tomo, que por eso ten como subtítulo Un país con clase dirixente. A última vez que si Galiza vai ter unha cohesión social, que ademais é unha cohesión social interclasista, o cal quere dicer hasta que extremo tiñan que ser persoas intelixentes e dispostas á modificación de certos rasgos do sistema feudal, para poder chegar a alianzas con sectores sociais revolucionarios, que, vamos, se plantaban diante do obispo, do arzobispo, e tanto lles tiña a excomunión, a interdicción, e que non podían celebrar nin mixas, nin bautizos, nin nada, todo estaba prohibido. Bueno, pois asaltan aos do cabido, e lles dite, aquí non vades comer como non abrades as portas do templo, Claro, entón, eso, na coroa de Castela, o proceso foi de señorialización cada vez peor. E, claro, en Galiza se abriu paso despois, pois, o caos. Claro. Pero, ainda así, se vos digo un caos, no século XV, que é curioso que empezara con a traición dos propios trastamaristas. Algo tería o país de forza, non detrás, para provocar unha reacción así nos propios que nos enviaron,
Despois sí que xa nos mandaron a outros máis obedientes, pero aínda así pasaron o fatal, pasaron o fatal, o sea que isto non foi fácil. Nós estamos como estamos, pero para chegar aquí empregaron moitas armas, moitos métodos, e auténticos estados de excepción en todas as ordes. En todas as ordes. Entón, bueno, se desde o 8 hasta o 14 tivemos unha evolución normal, eu penso que son bastantes séculos, non? Despois 2 de resistencia, malamente, e depois ven o proceso de doma definitiva, que non acabou con nós. E non creo que acabe. Creo eu. Pero ben, eu penso que, de verdade, que vades disfrutar con o capítulo dedicado á lingua, bueno, por suposto é Galiza, todo eso se queda máis claro que a auga, non sei como alguén se atreve a dicer, señores medievalistas, que non é Galiza, mire, eso pode poñer Galiza ou con outra letra mellor, porque claro, Galiza, outra cosa pronuncia de eso, non? Galiza, pero en todas é así, non hai dúbida. É máis, incluso despois na chancelería castelán inicialmente hubo unha tendencia a ainda poñer, calcar a palabra originaria, despois xa cambiaron, pero inicialmente ainda en castelán, non? Bueno, pois, en todo caso, eu creo que isto, ainda que non provoque agora ninguna mudanza no mundo académico, provoca, eso sí, cabreo, e despois un silencio tórrido e sordo, pero que tamén indica debilidade, non? Claro. Entón, creo que as cousas estánse movendo. O grave que, como sempre, neste país móvense con unha lentitude que a veces provoca que os desastres señan maiores que se podían evitar, non? Pero, bueno, esperemos que isto agora corra máis tamén. Nada máis. Ben, pois entón abrimos aquí turno de intervencións, quen queira pois que opine. Que esencialmente tanto Paco como a min dímonos presa, máis ben Paco porque eu aquí non tiña moito que dicer, para eso, dúbidas ou opinións ou o que sexa. É dicir, quedannos, Paco ten que xa marchar un pouco antes pola cuestión do tren, pero queda case unha hora e veña. No proceso de, digamos, de toma de coñecemento de toda a documentación a que accedeches, como foi a colaboración non, como foi, digamos, a actitude de quen guardaba esa documentación, se non notaches unha dispersión enorme da documentación, inclusive dificultades a hora de acceder a ela, e como miras ti a posibilidade de facilitar, sobre todo a xente que investiga, para poder divulgalo a posterior e volver a poñelo en coñecemento, non? Bueno, a ver, a cuestión da dispersión sí que é un problema, non? Bueno, un problema que está ahora algo relativizado porque moita documentación está digitalizada. Está eso, entón, a quen manexa ben internet e ten bons coñecementos de latín e de paleografía, pois mellorou moito a situación. Ahora, a dispersión sí que é un problema grave, e ademais é grave desde o punto de vista de que toda a documentación fundamental, a máis importante, non está en Galiza. Non está en Galiza. Está no Arquivo Histórico Nacional de España. É dicir, que é curioso que incluso no Arquivo Histórico Nacional de España
a documentación de maior importancia que hai sobre a alta idade media, non sobre a baixa é máis plural, pero sobre a alta idade media máis importante cuantitativa e cualitativamente galega, é dicir, é a tirada dos tombos dos mosteiros galegos e das iglesias e das catedrais que teñen de todo, pero sobre todo o dos mosteiros, que é gravísimo, todo que canto mosteiro vexes aquí desde Armenteira até Montefaro, está todo ali, hasta Xubia, está todo. Ben, no que é o Arquivo Histórico Nacional de España, como son accesos digitalizados, hai unha parte que están en algunhas ventás do Ministerio de Cultura, non? Que é unha cousa que se chama pares, non? Pero a outra parte está digitalizada, pero non está aí. Vas ali e podes mirala. Aí, ben, eu non sei se a mí me tocou un día feliz nese aspecto, pero as rapazas que estaban ali, que controlaban, bueno, con boa formación como arquivística, eran rapazas relativamente novas, e eu, como tampouco teño nada que perder, pois, bueno, fixen algún comentario así un pouco, no, que isto é todo galego e tal, e elas non, quero dicir, non, sí, claro, dixo, o máis importante é de documentación galega, sí, eso, o sea, elas mesmas tiñan idea clara deso, pero é que xa na etapa franquista, que fixo o primeiro catálogo, dixo, é sorprendente, que a maioría dos documentos señan galegos e non asturianos, no, o sea, que depois eles mesmos son así un pouco, bueno, e máis, despois está o caso do arquivo da Casa de Alba, que é sobre a baixa idade media, era para mirar o dos Castro, no? Que eso queda moi pouco porque foi queimado, o arquivo da Casa de Lemos, pero xa non sei se no 15 ou no 16, entón, ten reproduccións de cousas, pero non é moi... O que hai é certo que está publicado, a maior parte está publicado incluso no que se refire aos Castro por Eduardo Pardo de Guevara, que é o controlador do CSI de aquí, non? Pero é o señor do arquivista, o arquiveiro da Casa de Alba, que é un catedrático da Universidade de Alcalá de Henares, de institucións e non sei que públicas da baixa idade media, o tipo, que además era un señor de dereitas, estábamos en pleno proceso no ano 17, bueno, a mí me mirou cunha cara casi, primeiro me dixo, aquí non sei a que viene, porque lo que había aquí ya lo mirou todo el señor Pardo de Guevara. E entón eu dixo, sí, pero é que eu miro de outra maneira. Bueno, foi así, empezamos así, non? Pero bueno, eu aguantei como puiden, e entón chegou un momento en que dixo, que quere ver? E dixo, bueno, tales documentos, mirou así para min, e dixo, bueno, tal, aí vai e tal. Entón, eu dixenlle, mire, quería facerlle unha pregunta que eu non teño así moita preparación e tal. Me podía dicir se este documento pode ser, se hai algún indicio de que pode ser falso? Un documento que eu quería asegurarme de que fora falso, porque, claro, un documento que está en castelán nunha familia que nunca empregou, e ademais está en castelán cando ese señor está no exilio. Un pouco extraño, non? Dixome, bueno, para mí todos os documentos son auténticos, me dá igual se están manipulados. Dixo, bueno, tal, non sei. Pero non sei como seguimos para diante, e entón eu me descubrín ali discutindo con este señor sobre a visión da historia no sistema educativo, porque en Cataluña non sei que. Entón acabamos, claro, con dixe, mire, hai dous modelos. Un modelo que pode ser mítico, non máis que o que enseñan aquí en Madrid aos seus nenos, que é o catalán, e outro modelo é o suicidio, que é o galego. Xa me dirá cal é o mellor, non? E tal. Bueno, pero mantivo a corrección, e entón ao final o señor díxome, bueno, eu teño, a primeiro me dixo, bueno, se todo o que di vostede é certo, por que non o din os historiadores da Universidade de Santiago? Dixen, bueno, claro, que o argumento da autoridade, entendeme, que pero é vostede? Dixen, pois mire, non o din porque eles están ao servicio dun diseño, non é? É así,
Bueno, o tipo aguantou, ben. E entón el díxeme, bueno, eu teño que recoñecer que eu hasta hai 4 meses ou así pensaba que os Trastámara eran asturianos. E dixe, bueno, non me extraña, oiga, dixe, é normal, eu tamén dixe, é normal, porque vostede, en principio, oiga, ten que creer todo o que leu. Entón, pero se sabe que ahora lle chaman os falsos Trastámara, incluso os historiadores españolistas, non? Entón, aí foi desagradável, pero reconducível. Pero é certo que todo estaba publicado, pero porque todo estaba destruído. E depois están as catedrais, non? De aquí. Na de Lugo, moi ben, pero moi ben porque tuve un enchufe. Enchufe dunha rapaza que estaba con unha bolsa e que era unha muller moi entendida, e entón a miña torpeza díxome, mira, ti dime o que queres e eu mandocho. Entón deixei todo tal e mandoume. Estaba un pouco dolida de que eu me metera coa universidade porque ela sentíase aludida porque formaba parte deses grupos externos, non sabes? Dixe, pero eu non estou meténdome contigo, eu te digo que os señores que controlan isto. Ela despois xa se decatou de que era así, pero bueno, todo o mundo cando entra nesa atmósfera ten o prurito, non sabes, de que non hai que... É unha cousa rara, pero ben, tamén. E en Santiago tamén foi por enchufe. Sí, no, por enchufe no sentido de que a mí é un amigo do arquiveiro, e o amigo do arquiveiro me leva ali, entón o arquiveiro, pois tal, pero creo que non hai moito problema. Agora, isto é un desbaraxuste, no sentido de que a Galiza como tal non controla nada. E ademais non hai uns fondos, digamos, ainda que fora digitalizados, que non foran os orixinais, non hai esa preocupación. Ti miras a páxina da Xunta, dos documentos que ten digitalizados, e miras os de Castela e León, e di, bueno, que isto é unha diferencia, pero é que en Castela e León fan todo o galego, pero o teñen como leonés. Pero hai cantidade de documentación. A historia incluso de López Ferreiro a teñen mellor digitalizado en Castela e León que aquí. Claro, entón son cousas, eso sí que ves. Claro, porque en Castela e León a historia danlle moita importancia, non? Non solamente nas universidades, pero para dar súa, fano con os señores catedráticos e a señora catedrática, e todos son leonesistas, o sea, tiran, aí non hai problema, e saben, pois non teñen rubor ningún, que xa hai que empregar os tombos de Santiago para poñelos na Catedral de León, póñenos, e que partindo arriba que non se lea que pon Rex Legionensium et Galequia, e fano, vai a León, fano, e iso está con a orientación de xente que sabe, bueno, algúns saben, teñen un coñecimento real, e tan real o teñen que a veces publican cousas que son admiráveis, que dicen, no, el rei se dedicaba sempre que podía estar en Galicia, era su ciudad amada era Compostela. No es verdad, León no era la capital, no era la capital, la ciudad preferida era Compostela. E iso se di unha señora que está detrás de todo o diseño do que vedes cando vades visitar León. E é capaz de publicar un libro así, porque un artigo, porque seguindo o itinerario do rei Afonso, que ela chama noveno, non? E ela como se atén ao que o fai todo, e non dixe, non, ainda que o reino era o de León. Ben, pero é obxectivo nese aspecto. Entón, é un pouco caótico, moi diseminado, depois está Simancas, claro, que hoxe xa non fun, depois está o arquivo do antigo Reino de Galiza, pero os daqui en medieval sobre todo, menos porque está todo expoliado. Todo está expoliado, todo está no Arquivo Histórico Nacional de España. Entón é grave, por eso, que os documentos, os medievalistas, non sinalen a lingua en que están. Porque iso é sintomático. A lingua en que enuncia un sector social, as súas propostas, as súas relacións con outros sectores sociais, é definitorio. Se o bispo de Mondoñedo se dirixe en galego ao deán
aos coengos todos, os coengos todos diríxense aos clérigos das parroquias en galego. Si quen cobra os impostos o faino en galego, xa ves que hai un tecido social e económico todo en galego. E vai de arriba a baixo. Entón, aí, quen ten o poder xa se sabe quen é. O sea, hai un poder que non está segmentado do povo, está estratificado, pero non segmentado. Pero incluso cousas curiosas. Por exemplo, hai un momento, xa no século XV, porque, claro, a nosa asimilación non foi un proceso moi lento e moi duro, e houve resistencias moi fortes. Home, había incluso señores trastamaristas na Igrexa, porque a Igrexa tamén foi mudando. A Igrexa do século XIV, esta de que falamos, do XIII, é unha Igrexa que en Galicia se tiña que medir, non podía facer nada sin o beneplácito das grandes familias de Galicia, tiña que consultar. Non era só o rei de Castela, é que aquí pasaban, o pacto, diríamos, federal pasaba, porque os cargos de importancia, todos internos, foran de xente non estranxeira. Solamente de maneira excepcional, se había un conflito moi grave, se recorría ao Papa para que puxera unha autoridade externa, pero externa incluso a propia Coroa de Castela, manipulada por a Coroa e por o Papa, para resistir a andanada, entendes, en contra da institución. Pero se non sempre eran galegos. Ora, a partir do 14, que pasa? Xa son estranxeiros. Pero ainda así hai un momento en que a terra, aquí un arcebispo, previo a ser arcebispo de Mondoñedo e despois de ser obispo de Mondoñedo e despois de ser obispo de Cuenca, que era un señor dunha familia nobiliaria galega, o Xixorna, que o señor efectivamente era da Audiencia Real de Juan I, pero cando chega aquí o tío colle e restaura o uso do galego na institución por parte do arzobispo, porque os outros xa seguían facendo aínda, resistían, pero el deu cobertura a iso. Pero é máis, é que o testamento del faino en latín ao principio como membro da unha Iglesia Católica Universal e depois todo o que ten que ver cos seus bens persoais en relación con a quen dos deixa, todo en galego. É dicir, aínda no século XV por parte dun diplomático da corte de Juan I. Quero dicir que a nobleza galega, que era alguna, que era xa, que estaba a favor, aínda había cousas que non facía. O sea, que era unha situación conflitiva, e claro, eso cada vez se fixo máis patente hasta que os reis católicos foron os que sí xa tiña unha influencia grande o español no que era, os castelán no que era os cargos máis importantes, pero os outros foron os que dixeron acabou, aquí non hai xa nin excepcionalidades nin nada, as xustitas van pasar todas polo castelán, os impostos van pasar reais, todos van pasar por castelán, os gobernadores van impoñelo, é dicir, a Igrexa Católica se fai toda dependente do exterior, dependente orgánicamente, xa, que hasta entón non. Hasta entón non. O sea, nós non podemos ter a idea da Iglesia como hoxe, para crear a universalidade en que estamos, foi un proceso tamén moi lento e duro, incluído a aplicación das reglas do matrimonio, de non poder casar, eso foi con a reforma gregoriana, imaginados que empezou todo ese problema, pero estábamos no 14 e eso ainda tiña os seus máis e os seus menos. Ahora, os reis católicos, sí, pero vamos, eu estou convencido de que os Trastámara, eso sí o tiñan, non sei se por influencia da Iglesia de Roma, pero sí é certo que tiñan unha estrategia para a unión dos reinos peninsulares baixo a súa hexemonía, porque é o momento todo de comezos do XV, cando o compromiso de Caspe, cando introducen aos Trastámara na Coroa de Aragón. E hai un conflito interno tamén,
hai os catalanistas, que eran o conde d'Urgell, e hai guerra interna, e iso é un infante da coroa castelá, o infante Fernando, que hai un momento da historia de Castela que parece que a historia de Fernando de Antequera e de todos os trastamaristas de segundo nivel. E por iso tan desastroso toda a etapa de Juan I e Enrique IV, non? Unha cousa disparatada. Falan de como era aquí o século XV, Dios mío, aquelo foi de caótico, moito máis, e era o poder que teóricamente controlaba a pluralidade de reinos, non? E esa, para min, foi a primeira vez que lle meteron mau a Cataluña. Por iso, despois, Fernando Católico pasa a ser o matrimonio Isabel-Fernando, era un trastámara tamén, e ela tamén. Eso, eu penso que aí a Igrexa tivo un papel crucial, non? Non sei se te contestei. É todo moi caótico, pero... Sí, bueno, viña conta que creo sinceramente ainda queda moito por investigar, queda moito por descubrir, nomeadamente nas catedrais. Digo, entre outras cousas, pola experiencia que teño na de Tui, que ademais é difícil, moi difícil e selectivo o acceso a calqueira desa. E despois o que ti contas a respecto do uso do galego e, bueno, e tamén da dispersión. Un arquivo tamén creo que fundamental é o de Valladolid, o da Chancelería de Valladolid, e despois, en función do que me ten comentado algunha xente, que sobre todo destas persoas que se dedican a investigar para o tema de herencias e de onde veñen, que está asombrado da cantidade de escritos de herencias en galego con respecto a outros lugares do Estado nas lenguas que lles pudera corresponder, non? Como tal. Porque a resistencia diso foi moi grande, e que hasta o século XVI, a nivel privado, que foi a nivel privado de moitos sectores da fidalguía, continuaron eles. Aquí foi, esa é unha historia oculta que é terrible, E, bueno, e as monxas, monxas que foron expulsadas e cerrados os conventos porque se negaron a dependencia e a mudar tamén de idioma escrito. É dicir, que eso todo... Pero, bueno, eso xa son documentación incluso posterior ao século XV. Pero hasta o XVI o galego está constatado que na escrita pragmática, de forma excepcional pero notoria, seguiu, notarial e todo. É dicir, que non... Pero claro, contra todo. A mí ocurriuseme un breve apuntamento. Cando dixo Paco que quedaba claro que a forma era Galiza, comentábame hai pouco tempo Baixeras, que ten ese monumental dicionario de gastronomía galega, que é unha investigación que el comeza creo que no século XV, non? E vai até hoxe. E entón el di, persoa e unha auténtica invención. Eu só, a dicir, en toda esa bibliografía só encontrei dous termos: persona a partir do século XVIII e antes é persoa, e máis nada. É dicir, non hai persoa por ningún lado, é unha invención. O que pasa que xa Paco apuntaba, pois, é dicir, no mesmo que no cuestión dos historiadores, na lingua, pois hai un deseño, e entón, pois, para que o vamos repetir, é dicir, o deseño é convertir a nosa lingua nunha lingua autonómica, e en ese sentido, pois é fundamental afastala das súas raíces originarias, isto, e procurar achegala. O curioso é que eles mesmos recoñecen por este camiño vamos fatal, porque isto cada vez se parece máis ao español. Digo, pois mudade ao punto de vista, pero eso non o van mudar porque eles están aí. Máis cousas. É que vamos a ver, é que hai unha cousa que na Edad Media en concreto, se mira na actualidade, o que está, vamos a ver, se collemos as bibliotecas que hai en Galiza, pero falo desde a biblioteca de a que teria a biblioteca de Galiza, o personal que hai aí, as direccións todas, salvo excepcións, a súa mentalidade é totalmente española. O sea, falo nas bibliotecas que é o que conoce un pouco. Entonces, os libros que están en galego
se tratan igual que os de español, pero me refiro na propia colocación dos libros. Non hai decir, bueno, pois eu estes libros, que libro queres? Está todo mesturado. E entonces eles ese libro non lle dan, para eles non ten, en xeral non lle dan a importancia que ten. Porque para eles non me desaxunta canta inversión fai en libro galego para que ten a obligación para repartilo nas bibliotecas, e non o fai algúns aquí. Eu sei, ademais, como os directores das bibliotecas son eles que compran os libros e falo das bibliotecas que eran as bibliotecas provinciales, as que había, o sea, que son as que eran do Ministerio, que hoxe pasaron a xestión á Xunta. Bueno, pois os libros todos que se compran son os directores con algún asesor así tal, compran eles o que queren, que non hai control. E eu conozo o Daniel, que está na director xeral do libro, creo que é o título, que é o director da biblioteca. O tamén é o director da biblioteca de Pontevedra, e compra así por boa vontade o que ele quería, entendes? Claro, e iso é un mecanismo que funciona. Ademais, despois aquí, os servicios do PP totalmente, a maioría deles. Eso é nos arquivos, eu os arquivos non os conozo, pero me imagino que pasa moito eso. O que contaba Paco do Pardo de Guimarães, que agora marchou o deber votar a nivel formal do Instituto Padre Sarmiento, pero claro, seguro que ten todo o círculo ainda montado, entende? Claro, entonces, eso todo, romper todo ese esquema é difícil. Por exemplo, aquí non se a universidade ou a Xunta non publica, dicir, vamos a publicar documentos que poden despois, ou non digo publicarlos en libro, pero digitalizar, facerse, non teñen interés ningún. Claro, que ese é o problema. No, bueno, aí xa os digo, o mellor a prova do algodón é mirar a Biblioteca Digital de Castela e León e mirar o daqui. Pero incluso tecnolóxicamente, é unha pasada. Aquí para baixar unha cousa horrible, que ali todo, ademais, hai cantidade de cousas que son libros galegos, pero hasta o regionalismo de Obrañas está ali digitalizado. E se ve que hai un interés, un cuidado, porque aumenta continuamente, non sabes, o fondo, bueno. Sí, no, eu creo que aquí é unha estrategia global, porque o que contaba Paco sobre a súa investigación, pois é o que eu sinto, porque, no meu caso concreto, é sobre a historia da fotografía galega, é dicir, que é dificilísimo acceder ao arquivo do Reino de Galicia, é dicir, está aí, digamos, fotográficamente falando, desmembrado, isto en Ribadavia, pois de 200 e pico mil fotos que hai ali, creo que hai digitalizadas 2.834, creo que é o número exacto, é dicir, o 1%. E así pasa. Sí, o que pasa é que hai que reivindicar, hai que moverse, hai que bueno, e sacar isto a relucir, non? Claro, o sea, non tes a que está digitalizada, pero claro, aquí como se fai hoxe a historia desde que hai prensa ten moitísima importancia. Entón, claro, que tipo de prensa é que hai, claro. Bueno, en todo caso, xa te digo, o importante é que se quen nos goberna non ten conciencia da importancia da memoria histórica do país e non lle importa nada disso. Eles están ao servicio de quen están. É que o problema de fondo é ese. Entonces nós temos que furar por aí, claro. Bueno, non sei. Non hai máis... A ver, veña, que ainda temos tempo, aquí. Nos queda aquí media hora. Sí, eu simplemente por dar un contrapunto un pouco diferente. Que opinas destas novas persoas que están estudando diferentes aspectos como a heráldica do Reino de Galiza ou a historia do viño ou iniciativas que eu creo que son tan interesantes como o recente Congreso do Reino? Pensas que a tendencia, que se pode revertir a tendencia o marxe do papel que poidan
nefasto que poidan ter institucións como a Xunta ou a propia Catedral de Santiago respecto a Capela Real. En que punto estamos agora? No, iso xa falamos de que había unha evolución na sociedade galega en relación con a cuestión do reino, non? Que había moitísimos grupos ou moitas organizacións ou páxinas web que moven, sobre todo, xente nova, historiadores de profesión ou non, que teñen como temática e como obxectivo a divulgación en termos reais do tema do Reino de Galiza, non? En eso, eu penso que hai unha mudanza considerable respecto de hai anos, non? A min, a única preocupación que me provoca eso é que os galegos temos unha tendencia moi forte ao localismo, non? E entón moitas veces que está ben facer unhas historias locais, pero claro, se as historias locais valen solamente para ver o esquemiña de muros, o esquemiña de non sei donde, e non se ten o diseño xeral da historia do país, pois estamos, xa sabedes o que, bueno, pois con todos os respetos, a mí non me parece mal, pero creo que é un camiño errado, pois acabar todos con unha bandeira da comarca, non? Vamos ver, non temos bandeira galega popularizada e vamos ahora as manifestacións cada quen, un con a bandeira de Cabreira, outro con as de os de os Golfo Ártabro, outros con... Home, é un poquinho... indica algo que non é bon, non? Entón, en ese aspecto, claro, eu o da heráldica creo que había que poñerlle un pouco de sentido, porque non é bo que os símbolos, cando non hai símbolos nacionais introducidos, usados, respetados e promovidos, veñamos cada quen co noso, inda que esteña fundamentado históricamente porque é o da comarca de Castela ou de Ribadavia, non? Eu, por aí, me parece que é un camiño equivocado, non? Vamos ver, depois o Congreso, eu penso que estivo que é bon, está ben. A min o que me parece que tiña un pequeno defecto de formulación, e é que debía de estar preparado tamén para que eso ao final houvese unha non solamente unha declaración pública, senón dirixirse a todas as institucións oficiais que viven do dinheiro público, exixíndoles unha mudanza de atitude. Nunha palabra, que do debate saíse tamén algo reivindicativo, non? E iso non estaba pensado así, non? Como, por suposto, é moi positivo tamén o que fai o Diario Nós, non? Con unhas cousas mellor que outras, pero, bueno, ten moita información histórica que até agora o público non tiña facilidade de acceso a ela, e aí houve algunhas cuestións moi boas, outras menos boas, pero en xeral creo que moi positivas. Entón, isto, sin dúbida alguna, está creando un estado de opinión. Eu eso teño claro. En unhas minorías que non son minorías endogámicas ou elitistas, e eso é moi importante. Eso, ao final, vai repercutir. Ora, o grave é que como o que é o proceso do ensino e os televisións, os medios de comunicación están en unha orientación non só contraria, sino involutiva respecto do que había, porque cada vez é máis burocrático e a expulsión de todo o que teña que ver co país é moito máis forte que no franquismo. Isto é así, Sí, é así. Non é... Entón, claro, estamos aí nunha especie de tal, por eso era aí sí que era conveniente unha mudanza de goberno, porque ten un marxe pequeno, pero ten. Ora, vai ser aquí todo pequeno, depois se converte en grande, se sabes, non? Cando que digas que o libro ten que levar tal cousa, claro, hai que molestarse, obrigar a editorial, despois a inspección controlalo, despois tal, bueno, despois... Pero, bueno, hai que ter a oportunidade, e non é que vai a ser
unha mudanza radical, pero caramba, por menos que figuren certas cousas, e iso xa sabemos que o paso do tempo crea callo, verdade? Pero hai que empezar a disolver o con callicida o co que sexa, porque senón isto claro, entón o do ensino é moi importante, porque eu, por exemplo, fui a algún instituto que eran institutos pequenos, claro que é moito máis fácil, de ambientes máis rurais, con profesores moi bons, incluso nesta cuestión, pero vin a nenos e a nenas de 13 anos facer preguntas increíveis. Por que? Porque dixe, notase que vos lles dades clase, porque isto non é normal. Primeiro, que estean tan interesados nunha cousa así, e segundo, que fagan as preguntas que fixeron. E iso é porque tiñan profesores que creían en eso. Era un instituto de 150 rapaces e rapazas, menos de 13 anos, iban en segundo da ESO. E vamos, eles entenderon as cousas á súa maneira, pero preguntaron moitas, non, referidas a por que nos ocultaban todo isto, non? Mira, unha cousa respecto a Portugal que non sei, pareceume entender que dixeras que estaba como aliñado coas teses españolistas moitas veces, ou non tiña, cando menos non ten moito interés en facer prehistoria do seu e aclarar certas cuestións. Entón, iso quería saber como ves e porque pode ser... Vamos a ver, eso tamén eso é derivado de que en Portugal fíxose unha historia como aquí, lóxicamente, para reafirmar o Estado portugués como Estado nacional contra Castela, ¿no? Pero cinguido a Portugal como ente independente, é dicir, ver o separatismo portugués a partir de un determinado momento, que é o século XII, como oposición a Castela. Entón, o que fixeron foi obviar, seguindo a tradición histórica castellana, porque eles hasta o século XII non falan deles propios, porque se falan deles teñen que falar tamén de Galiza. Entón, para eles Portugal empeza con Afonso Henriques. Entón é a primeira segmentación que fan, que é unha falsificación da realidade. Depois, dentro deso, falsifican que a segmentación non se fai do Reino de León, faise do Reino de Galiza. E eles o que non queren entrar niso, queren poñerse á altura do Estado hexemónico que a eles despreocupou e frente ao cal mantuveron a súa independencia. Entón, conectan coa historiografía castelán tal como está, dana por boa ata o século XII, o orixen está en Asturias, siguen todas esas teorías e non queren modificar eso. Hai modificacións parciais que fai, por exemplo, Matoso sin cambiar o diseño. Si ele dice, bueno, os galegos francamente ata o século XIV non eran estranxeiros no Reino de Portugal, porque non había unha fronteira, era moi maleável, a clase dirixente dun lado e outro estaba prácticamente, unha parte dela era a mesma, todo iso recoñece, pero non queren mudar a interpretación do diseño maior. Entón, eso se foi aguzando máis cada vez conforme a integración na Unión Europea, que eso en Portugal e a globalización provocou incluso en algúns sectores maior españolización, porque vamos a ver, Portugal é un país pequeno, non? Con unha clase dirixente que ten moi claro que o seu papel é prepararse ben cualificadamente do punto de vista lingüístico, do punto de vista diplomático ou tecnolóxico e expansionarse en toda a área da Unión Europea e lusófona, pero da Unión Europea tamén, non é casual que Guterres, señor secretario xeral da ONU, é xente que fala varios idiomas e que ten un cosmopolitismo moi aguzado nas clases dirixentes.
E pois é unha sociedade do punto de vista cultural moi clasista tamén, onde hai unha especie de importancia, non sabes, o doutor e todas estas cousas. Bueno, e entón eles non queren vincularse ao que consideran unha provincia de España, e que ademais o proceso global levou cada vez a facernos desaparecer máis. Si eu no ano 60 iba a Lisboa, decía que era galego, todo o mundo me recoñecía, incluso en Lisboa, como galego. Ano con Salazar, 1967. Hoxe xa vas ao norte e a xente estudada non me veñas con rollos. Se é xente moi popular, canto máis inculta, mellor. Entón sí, porque aí ainda sigue tendo a idea de que son galegos, ou que son galegos como nós. Non, si nós somos o mesmo. Pero canto máis estudado ou estudada seña o suxeito, vas de cráneo. Porque non lles gusta nada, E iso porque, bueno, porque a modernidade, tal como entende un país que non ten problemas nacionais, dentro de ti, bueno, home, ti fíxate, claro, nós ademais beneficiamos esa posición, porque a posición de aquí é nefasta nese aspecto tamén, e nefasta respecto deles. Claro, se as autoridades galegas son as primeiras que van a Portugal falando español, é un país que se é tendente a todos que son algo listos falar idiomas e presumir de que falan, ainda que falen tan fatal como un castrapo, pero eles presumen, entendes? Non van quedar atrás. Aquí eso se encirra ainda moito máis, porque ti te presentes ali como un español de pro, pois é que sobramos, non ten... E de feito, ti observa canto tardaron en aceptar unha cousa que non é ideolóxica, que non é política, que a demografía da relación Portugal-España está aquí, aí, abaixo. Claro, é un feito objetivo. Eu non opino sobre que isto é algo ideolóxico, decir que pasan 7.000 carros dun lugar a outro todos os días para traballar. Mire, ese é un feito. Entón, a vostede lle pon solución a eso, a ver que facemos. É un feito que hai uns concellos que están máis habitados que os que están na fronteira de Zamora, de Salamanca ou de Extremadura. Bueno, pois verás que sempre que fan un cumio hispano-portugués poden facelo en Alcañices, incluso se queres. Poden facelo en Ayamonte, poden facer... Pero aquí é que non hai maneira. Foron a facelo a Viana do Castelo. Non lles valía Valença do Miño. Eso... Na cultura española, política española está moi metido, pero que en Portugal, ahora que empezan a pensar que efectivamente eres subnormais non son, non? E claro, empezan a pensar que si eles aceptan de bon grau a centralidade de Madrid, xa saben o que les espera. Entón, logo, eso beneficioso non é, entre outras cousas, porque pode provocar que a turistada, xa, se nos dedicamos a eso, que visita Portugal e que España para elas aínda non era unha opción, vaya tamén a Madrid correndo. É dicir, ti estás provocando unha especie de externalización das poucas ventaxes comparativas que estabas tendo. E é a primeira vez que empezan a aceptar que, bueno, que aquí hai a cousa Vigo, Porto, é interesante e que te levamos nós un pouquiño, en todo caso somos nós cabeza de León, non? E empezan a velo, pero claro, empezan a velo, a mí me parece que hai tamén máis propaganda que realidade, pero sobre todo que iso está moi aivado pola estupidez mental de aquí, porque este era o momento en que había que... e era o momento incluso en que había que acabar con toda esta macabrada de Vigo, non? De que hai que facer unha liña de alta velocidade por aí por os montes de Carballiño, hostia. Dice, ustedes están loucos, o que máis desastre ainda, para chegar 5 minutos antes a Madrid. 5 minutos, E costa como mínimo 900 millóns de euros. Home, é a oportunidade para decir que vamos a arreglar a saída sur, vamos a conectarnos con Portugal e vamos a conectarnos con Ourense, carallo, polo que hai feito, que con 500 millóns de euros te pos de Vigo a Ourense en 50 minutos, como moito. Home, é que son cousas que... E a máis vale para as mercadorías. Dice, oiga, mire, é que eu non entendo... Tens que ser
renegado, absurdo, falto do mínimo sentido, carallo, do interese público. É que para mí é incalificable. Bueno, pero nós vivimos nunha sociedade onde non temos capacidade para enfrentar eses debates. Es debates que son dunha racionalidade total, pero non digo por ahora. Eu xa, cando eu era diputado, xa pensaba así. Outra cosa que, claro, despois hai un medo escénico terrible a decir cousas que son, vamos, de caixón. A mí o que me asombra que haxa non sei cantos carros tirados por aí en espacios enormes aquí e a que ninguén lle preocupe a conexión de Vigo para mercadorías. É que non o entendo, digo, pero que son? Estamos borrachos todos, que nos pasa? Porque non hai, non, parece que non hai empresarios, que non hai nada, non? Claro, entón, o problema é que eles teñen o pecado, pero nós axudamos sensiblemente, non? Depois as universidades portuguesas son como son, pero que esforzo fan as daqui para intentar, oye, con a Universidade de Braga, coa de Porto, con tal... Ti sabes cantos estudantes de Erasmus hai aquí portugueses e cantos galegos hai alá? Isto é dicir, unha cousa... Claro, entón, ahora, a materia témola, a realidade témola. Eu non sei o que estamos esperando, non acabo de entender. Bueno, si entendo, porque ademais vivín en moitas ocasións a relación con Portugal para os españois, Galiza é un tema tabú. E iso si é tabú, pero era con Aznar, era con Zapatero tamén, non? Porque, vamos, nós intentamos moitas cousas que non houve maneira, e iso que inicialmente dicía, no, sí, pero eso pode ser, Paco. Sí, volvía, andaba detrás dele e escapaba. Isto con Zapatero, que era anos luz dos outros. Entón, algo hai, non? Algo hai de fondo, claro que hai. Como ver o espectáculo esperpéntico do presidente do Parlamento portugués, da Asamblea Portuguesa no Congreso dos Diputados, cando foi Julio Gama, me parece que se chamaba, non? Ali tivemos a reunión os portavoces dos grupos parlamentarios que chamaban, e resulta que o único que tiña interese en estar era eu. Depois apareceron ali todos os segundos. Izquierda Unida nin apareceu, o do PP mandou ao de última fila. Bueno, vamos, que con dicirche que foi a reunión co presidente do Congreso, o presidente da Asamblea da República, os de Portugal aí nesa parte, nós desta parte, e desta parte éramos, eu non sei, éramos 4 ou así. E mira como foi, que todo falei eu. Pero non porque é porque deixaron o espacio totalmente. Porque hasta os levaron a comer mal, hostia. Unha pasada. E eu faleilles en unha especie de galego moi aportuguesado, e o tipo acabou, falando diante de todos os outros, ali falou e tal. Eu dixen ao do PC portugués, pero home, si vos desprecian, hostia, sabes, non viñeron aquí, nin os do Esquerda Unida e tal, porque outro nin abrir a boca, non contestou o presidente, si, sobre que eu faleille, non, desde o tren a moitas máis cousas, non, tipo, non contou. E depois, eu estuve ali 12 anos, formaba parte da comisión de amizade hispano-portuguesa, que todos os grupos parlamentarios iban de viaxe a Brasil, a Irán, a non sei cantas cousas, un desmadre. A Portugal non había maneira. Entón fui a falar con o presidente da comisión, Cisneros, un do PP. Estaba María Jesús Sainz ao lado. Esperábamos a ver cando vamos nos a lá e tal. Paco, di María Jesús, non hace falta, che, además,
pero si Gabriel es, bueno, le gusta Portugal muchísimo, va a pasar todos los veranos, bueno, en galego mismo, va a pasar todos los veranos allí. Y entonces él dijo, no, además, no hace falta para nada ir, ya está, funciona perfectamente la comisión bilateral hispano-portuguesa. Nin unha vez, sabes como conseguir ir? Con unha comisión de tráfico e seguridade vial. Esto es España. Quería só un apuntamento da historia, é que é moi sintomático tamén que neste congreso medieval que hubo en Santiago foron invitados historiadores portugueses e non contestou ningún. Sintomático tamén, as élites historiadores portugueses. Ningún foron invitados, e consta. Non contestaron, Pero si eu pasei cosas tráxicas cando foi o decreto de humanidades, te acordas, con Aznar, eu escribínlle ao catedrático da Universidade de Barcelona que era así pro Converxencia e Unión, escribínlle aos daqui, a Villares, nin contestar. Diña, pero por favor, a ver, saquen vostedes no momento de que, a ver, cales son eses 5 reinos. Porque se la España de los 5 reinos, a ver, cales son, porque nin contestar, non é que me dixera, mire, usted é un político, nós non podemos meternos nestas cousas, ademais, vaya, non, nada. Isto está moi ben, moi a fondo diseñado, ora ten, vamos ver, nos historiadores do franquismo, eles sabían, os que eran vos, do punto de vista así, erudito, vamos, sabían que, como antes, tamén sabían porque, por exemplo, algún día quedaban fuera de la representación en Cortes territorios tan importantes como Galicia, ou na Edade Media, pois, si son proclives a dicir que a base demográfica e cultural e tal era Galicia, pero o reino era Asturias. E en xeral, incluso na historiografía no século XVI, XVII, XVIII, esa bifurcación, non sabes? Esa alusión existe, pero tiñan claro que o reino era... Pero xa é unha contradición, que cando ven toda a posteridade nunca existe o reino de Asturias. O rei era rei de Castela, León, Toledo, Galiza, e o reino de Asturias non hai. Eso xa é evidencia. O reino de Galiza, sí, despois dirán que non existía, o reino de Galiza, sí. O propio Borbón tamén o dixo, como? O pai, este que ahora ten tan mala fama, non? Dixo, como? Si, está entre mis títulos. Sí, entre os títulos, sí, pero na escola non se estuda, Pero él, si le dixo, está entre mis títulos. Bueno, pois que o pasedes ben, xa vos digo que leredes en algún momento algunha novela de intriga por aí, pero por lo menos vades enterar de por que se cargaron a Inés de Castro. E quen a cargou. Que non era precisamente o partido castellano de la corte o que ela representaba. Representaba outras cousas. Bueno, pues moitas gracias.